Todo o que nos rodea está impregnado de petróleo, desde os alimentos que consumimos ata os medicamentos que nos andan. Mais o consumo inxente que practicamos dende hai décadas lévanos a unha situación insostible. Alcanzamos o teito do petróleo, estancamos a súa extracción e cada vez temos menos cru e pagamos máis por él. As consecuencias son palpables. Vivimos un colapso financiero dos mercados, do noso sistema sanitario, temos unha crise cultural e de valores e conflictos políticos e sociais todos os días. A rebelión preséntase como a única vía para transformar a realidade, apostando polo decrecemento e o consumo sustentable. Así o creo o colectivo Véspera da Nada, que vende publicar esta guía que teño nas mans para o descenso enerxético, que ofrece consellos para que as galegas e os galegos comecemos a instaurar unha Galicia sen petróleo. Mais a pregunta é a seguinte: estamos preparados para dispoñer da menos enerxía? Son as renovables un sustituto real do petróleo? Está a sociedade industrial de consumo actual condenada a desaparición? E o que é máis importante, estamos listos para liderar unha transformación socioeconómica e cultural? É posible unha Galicia pós-petróleo? De todos estes temas, imos falar hoxe aquí en Galiza Ano Cero cos nosos convidados, que vos paso a presentar. Temos connosco a Xoán Doldán, economista e presidente de Véspera de Nada. Benvido e gracias por vir. Moitas gracias. A Lidia Senra, do Sindicato Labrego Galego, e a Begoña de Bernardo, que, bueno, é, ademais de residente no rural, é unha promotora do primeiro centro de resiliencia rural de Galicia. Grazas a todos por vir. E se vos parece, retomamos esta pregunta inicial de se é posible unha Galicia pós-petróleo. Xoán, sí. A ver, eu creo que non só é posible, é inevitable. É dicir, imos a pasar a un escenario no que o petróleo non vai estar tan presente nas nosas vidas e, polo tanto, nos teremos que afacernos de algún xeito a vivir nesa Galiza pós-petróleo. Outra cousa é como vai a ser esa Galiza pós-petróleo, se é unha Galiza na que nos somos quen de construir unha situación na que as condicións de vida pois sexan o mellor posibles para todos, ou se nos deixamos arrastrar pola deriva que pode levar esta sociedade, na que nós non sexamos que controlemos as nosas propias vidas, sino esa dinámica un pouco de derrumbe social que se podría chegar a dar, non? Esta sería a situación que deberíamos evitar, non? Pero nós precisamente o que queremos con esta guía é traballar nesa Galiza pós-petróleo, pero nunha Galiza na que nos, de algún xeito, tomemos a iniciativa e poñamos as bases para que esa Galiza pós-petróleo pois sexa, bueno, dunha Galiza realmente o mellor posible para todos, na que nos teñamos esa capacidade de decisión e de cubrir as nosas necesidades reais. Lidia, non sei a túa visión un pouco de se é posible ou como vai ser esta Galicia pós-petróleo. Bueno, como vai ser, non o sei, é facer un pouco de futurismo, non, pero que eu coincido que vai ser necesario, non? Entonces, que vai ser posible? Pois será posible. Eu cando me criei, cando era pequena, eu recordo, pois na aldea onde vivía, que non dependíamos tanto do petróleo. Eu recordo como se traballaba toda a aldea cos animais. É como a compra máis importante ao millor nunha casa era ir comprar os bois para logo arar e para cultivar a terra, non? Uh-huh. Entonces eso xa o fixemos, é dicir, xa non é de ahora que vai a vir, xa o fixemos. Logo, evidentemente, pois todo o modelo de desenvolvemento levounos pois á mecanización, á dependencia cada vez maior do petróleo e chegamos a onde estamos. Se ahora efectivamente estamos nunha situación de que empeza, de que chegamos arriba, de que tocamos o teito, pois haberá que prepararse e empezar a ver como construímos outras maneiras de traballar, bueno, no que xa un pouco que o campo que eu coñezo, pois todo o tema de producir os nosos alimentos, e non só de producilos, senón tamén a maneira en como, de onde os traemos, como se comercializan esos alimentos. Entón, eu creo que eso
pois desde o Sindicato Labrego Galego fai tempo que vimos traballando e ao mellor sin decir, bueno, pois estamos ca perspectiva ou temos detrás de nós toda a perspectiva que de traballo que pode ter a asociación Véspera de Nada, pois de algunha maneira estás contribuindo a eso, na maneira en que estás defendendo unha agricultura basada na agroecoloxía, circuitos curtos de comercialización, etc. ¿No? Begoña? Sí, bueno, coincido cos que me preceden na palabra. Se acaso pois ampliar un pouco esa visión, efectivamente, como decía Xoán, non é que unha Galiza pós-petróleo sea posible, é que é inevitable, é o que vai suceder. Entón, trátase de ser conscientes, tomar consciencia de que isto vai pasar e de afrontalo nas mellores condicións posibles. Como decía Lidia, cando os que estamos aquí éramos pequenos, pois vivimos nunha Galiza que dependía moito menos do petróleo, no medio rural, alo menos, non? Eu tamén recordo que na miña casa pois non había trator, ou o electrodoméstico que había era unha nevera. Íbase a luz no inverno con un temporal e tardaba 3 días en volver, ao mellor. E a vida seguía. Eu non recordo pois de pasalo mal, de ter unha infancia sacrificada, difícil, pois non o recordo así para nada. Agora ben, o desenvolvemento que veu despois sucedeu a unha velocidade vertixinosa, no caso concreto de Galiza. Pasamos dese atraso, entre comiñas, non? Dese atraso secular, a un desenvolvemento, pois, como digo, vertixinoso. Neste momento, eu creo que o noso medio rural e o noso medio produtivo está moi deteriorado, é dicir, temos problemas graves no medio rural que se foron acumulando ao longo dos anos, pois, como a despoboamento, a eucaliptización, os métodos de producción agresivos co medio ambiente, a dependencia enerxética, logo, non, dos métodos de producción, que sucederon pois nun plazo, ademais, de tempo moi curto, en 20 anos, porque eu recordo, pois, cando eu estaba estudando, que había un 40% de poboación aínda empregada na agricultura. O modelo que se nos propoñía pois era o modelo europeo, o modelo británico, pois de empregados na agricultura do orden do 8%, no que estamos hoxe, non? Máis ou menos aquí. E realmente pois estamos vendo que hoxe eso pois pode ser un problema, non? Que os alimentos que consumimos xa non os producimos nós, a globalización e a enorme circulación de bens ao redor do mundo, pois levounos a que deixásemos de producir e a que deixásemos de autosatisfacer moitas necesidades que antes si o facíamos. Entón, é verdad que nos enfrontamos a unha realidade que está deteriorada, pero tamén é verdad que eu penso que aínda temos ese recordo, ese saber facer de tempos nos que dependíamos moito menos, non? Nos que os sistemas de producción eran moito máis cerrados, no, na agricultura, por exemplo, onde se consumían moitas menos cousas para que o sistema funcionase, e onde tamén os residuos que se producían se volvían a consumir nas propias explotacións. Polo tanto, eu penso que podemos estar en situación de retomar este descenso enerxético en relativamente boas condicións, non? Se non lo tomamos en serio. Pero falamos de que é inevitable, pero credes que estamos preparados para... Credes que primeiro que somos conscientes desta crise do petróleo, segundo de si somos conscientes que nos influe non só na economía, no mercado global, senón tamén na nosa vida, no noso sistema sanitario, no noso sistema social, na nosa cultura, e despois si somos conscientes de que ten que darse ese cambio. Se crees que estamos preparados para dar ese cambio? A ver, eu creo que non somos conscientes nin da importancia que ten o petróleo na nosa sociedade, nin somos conscientes da situación que se está a vivir en relación á cuestión enerxética, e precisamente por todo iso, eu creo que tampouco acabamos de ser conscientes da necesidade do cambio, non? É dicir, por unha parte,
hai que pensar que a nosa economía, o sistema económico capitalista, é un sistema moi complexo que foi gañando en complexidade, sobre todo nas últimas décadas, por un pouco por mor deste proceso que coñecemos como globalización, pero ao final os seres humanos nos organizamos socialmente e funcionamos como poden funcionar outros seres vivos nos seus ecosistemas, é dicir, funcionamos con estruturas disipativas, nos, para poder manter esta complexidade temos que estar utilizando enerxía, e canto máis complexidade imos gañando na nosa sociedade, máis enerxía vamos a consumir, pero canta máis enerxía utilizamos, tamén máis residuos vamos a xerar, máis desorde acabamos provocando. E, en cambio, moitas veces nos vivimos isto como si esta complexidade fose gratuita, é dicir, como si nos poidéramos chegar a este grado de complexidade social e económica sin esas dependencias enerxéticas e sin que isto acabe por provocar ese tipo de desorde, non? E, en este caso, esa complexidade nos conseguímola porque fomos utilizando cada vez máis enerxía de todo tipo, pero unha parte moi fundamental da enerxía que nos estamos consumindo son enerxías fósiles, é dicir, estamos falando de máis do 80% das enerxías que utilizamos son enerxías fósiles, e dentro delas a enerxía do petróleo ten un papel crucial. Polas súas características, por ser unha enerxía moi flexible e que, e ademais, ten un alto, unha potencia enerxética moi concentrada e ademais, nos permite obter combustibles líquidos que son fundamentales para o transporte, por exemplo, non? Ese consumo crecente de enerxía tamén se foi dando precisamente para tratar de alcanzar situacións como esta que comentaba antes Begoña. É dicir, nos agora vivimos aquí nunha sociedade que pode alimentarse de alimentos que proceden de calquera lugar do mundo, entre outras cousas, porque estamos utilizando enerxía para transportar. É dicir, somos capaces de escapar desa dependencia directa dos recursos que temos no noso país, igual que nos pasa aos galegos, pasaría ás outras sociedades, grazas a que nos utilizamos enerxía para mover eses alimentos nos lugares outros do mundo. No momento en que ese combustible non exista ou non exista nas cantidades que temos na actualidade, non é necesario que desapareza. É dicir, con que empecemos a ter menos disponibilidade dese petróleo, pois xa non podemos realizar o mesmo tipo de transporte. Non podemos mover nin alimentos, nin mercadorías, nin materias primas, alegremente, como estamos facendo por todo o mundo. E temos que empezar a mirar máis outra vez aos recursos propios que temos. E iso que está sucedendo agora. E o que a xente non é consciente. A xente pensa que o problema da crise económica é simplemente un problema financeiro, que non é pouco. E é un problema financeiro. Pero ese problema financeiro tamén é porque a economía se foi despegando da súa base real, material, e agora o que estamos facendo é desinflar de alguna forma esa economía financeira e achegala un poquinho máis a base material. Pero esta base material xa non é suficiente para manter este grado de complexidade. Por iso, temos que pensar en como construir outro tipo de sociedade con menos complexidade, menos dependente enerxéticamente, sobre todo este tipo de combustibles que son os que nos permiten manter un sistema de transporte como o de agora e que, en definitiva, tamén provoque menos residuos, non? E iso, bueno, pues, supón un cambio tamén de mentalidade, é dicir, ver o mundo de outra maneira e ver outros posibles mundos e non este como único posible e inevitable, non? É dicir, hai outras posibilidades e esas posibilidades van a ter que darse coa nosa participación ou sin a nosa participación. Non sei un pouco como o vedes, non? Se realmente credes que somos conscientes desta crise do petróleo e deste cambio que vamos a estar obrigados un pouco a... Eu creo que non, eu creo que a sociedade en xeral non. A ver, hai cada vez colectivos, hai persoas cada vez máis sensibles con esta problemática e que, bueno, que realmente que o ves, pero xeralmente eu creo que non está no debate social no país globalmente. De feito, pois a mí xa me gustaría que un debate como o que estamos tendo xa aquí que se reproduciran
e que todos os medios de comunicación pues que fomentaran este tipo de debates, pero a min pareceme que como pasou cos transxénicos ou con outros problemas graves para a sociedade que se intentan ocultar. E despois, a nivel das institucións, eu creo que hai outro problema grave, porque ahora mesmo siguen nos dicindo que, bueno, que vamos salir, porque vamos volver a crecer e porque non sei cantas historias máis, non? Ou que estamos salindo xa. Entón, eu creo que estas cuestións de fondo non se están abordando. E non só non se están abordando, senón que desde as propias institucións estánse dando pasos cada vez para dificultar máis as alternativas. E vou poñer só dous exemplos. A desarticulación do transporte no medio rural. Hoxe, calquera persona que vivimos nunha aldea non nos chega con ter un coche, temos que ter dous. Se somos dúas personas vivindo, temos que ter dous, porque é que é imposible. E ainda esta mañá comentábamos, chegar de onde vivo eu a 16 km de Santiago en autobús un domingo pola mañá é imposible, por decir algo, non? E outro exemplo que é gravísimo ahora mismo, porque estamos tocando, eu creo que xa, tanto Begoña como Doldán como eu, falamos do tema da alimentación, porque é que é algo básico, é algo que é o sustento de cada día, é algo sin o que non podemos vivir. Bueno, pois eu creo que aí estánse dando pasos para hipotecar o noso futuro como pobo en canto á alimentación. E hai o que é, neste momento, o novo proxecto da modificación da Lei do Suelo. É que iso vai ser quitarnos a terra agraria, expulsarnos xa definitivamente, ou polo menos intentar, aos labregos e labregas, a xente que, os que somos e os que poidan vir, non? Para xenerar esa alimentación e que esa terra, pois, o que está dando, poñendo todas as medidas para que vai a parar a grandes industrias, a grandes multinacionais, para proxectos de minería ou do que sexa, non? Entón, eu creo que socialmente é necesario expandir o debate e que haxa máis conciencia social para obligar tamén as institucións a actuar, porque eu creo que se está actuando no sentido contrario e é preocupante desde o meu punto de vista. Falase sempre de crecemento sostible, non? Estamos nunha época de que vamos recuperarnos e vai haber un crecemento sostible. É posible que haxa un crecemento e que un crecemento sexa sostible? Esa dicotomía de palabras sempre, non sei... Sí, eu precisamente eso é un, digamos, unha definición que penso que temos que desmontar. A estas alturas, eu coido que crecemento e sostible xa son palabras que non poden ir xuntas. Cando, pois eso, cando estamos vivindo nun momento en que se está dicindo xa que, aínda que hoxe, parásemos en seco cas emisións de CO2 que son responsables do quentamento global, do cambio climático, pois xa non poderíamos frenar esas consecuencias, non, dese quentamento global ou dese cambio climático, pois é que xa non se pode dar un crecemento sustentable. As accións que vimos desenvolvendo hasta hoxe xa teñen consecuencias, xa van ter consecuencias, aínda que as parásemos en seco. Xa van ter consecuencias para os nosos fillos, incluso, non? Entón, xa non é posible ese crecemento sostible, non? Ese crecemento que se di en equilibrio. A sustentabilidade relacionase co equilibrio dunha especie e o medio no que se desenvolve. Claro, pero precisamente o equilibrio dase cando un sistema non fluctúa, está en equilibrio. Entón, eu penso que esa dicotomía non é posible. Eu prefiro introducir o término resiliencia no canto de sustentabilidade, non? A resiliencia ten que ver coa nosa capacidade de resistir aos cambios, aos traumáticos incluso, de adaptarnos a eles e de salir reforzados, non? A resiliencia é un término que se usa en psicología, en ecología, en sociología. É un término que ven do verbo latino resilio, que significa saltar cara atrás, rebotar. Isto danos idea, non é? Pareceme que, pois, que é un concepto que temos que empezar a ter moi en conta e a traballar seriamente, non? Temos que construir a nosa resiliencia individualmente ante estes cambios tan profundos que se aveciñan, a nosa resiliencia individual, como decía antes, facernos conscientes, que eu penso que si non somos conscientes de, pois, do gran cambio que vai significar
que se remate os combustibles fósiles ou que se chegara ao cénit dos combustibles fósiles, non que se rematen, pero que si vayamos dispoñer de menos cantidade cada vez. E claro, tamén é difícil que unha sociedade cambie mentras non se ve abocada a cambiar. É moi difícil. É dicir, mentras as cousas funcionan, máis ou menos, para todo o mundo, para a maioría da xente, mentras as cousas van funcionando, pa que imos tomar a decisión de cambiálas? Ese prever que vai pasar no futuro, pois parece que se nos dá moi mal, non? A especie humana. Hasta que realmente temos encima os problemas, pois non tomamos a determinación de cambiar. Entón, penso que sí hai que traballar ese concepto de resiliencia, tanto individualmente para facernos conscientes como colectivamente. Para min, neste sentido, é moi importante o concepto de colectividade, de comunidade. Volver a traballar ese concepto. O individualismo dáse porque dispoñemos dun excedente de recursos e de enerxía. Entón, no momento en que hai un excedente grande de recursos, podemos vivir dun xeito moito máis individual. Cada un pode ter o seu coche, pode ir, vir, entrar, salir, cada un pode ter o seu trator no medio rural, toda a maquinaria que ao mellor antes se compartía, ou as ferramentas incluso, pois, recordo, pois, necesitabas un taladro e íbalo buscar a casa do veciño que sabías que tenía un taladro. Xa estaba, chegaba para todos, porque utilizábalo de vez en cando. Cando hai ese excedente de recursos, pois é posible ser moito máis individualistas. Entón, eu penso que agora é o momento de facer o camiño de volta a colectividade en moitos sentidos, non? Eso podemos profundizar neste tema despois. Pero penso que si non somos conscientes realmente, como sociedade, do que está a pasar, non? Das causas últimas. Sin embargo, tamén vexo que cando explicas á xente esta nosa visión, escoitan con atención. Porque eu penso que se dan conta de que é realmente unha explicación coherente. Que explica unha cantidade enorme de cousas do que está pasando. Ten sentido. Cando lle explicas a xente esta postura, realmente ven que ten sentido, non? Entón, eu creo que si a xente é receptiva a esta forma de velo, a esta forma de ver a crise. Pero claro, hai que explicalo. Sí, no, eu só quería engadir que a cuestión do crecemento e a sustentabilidade, non? Que, por unha parte, o crecemento é a lógica do sistema capitalista. É dicir, non se podría entender o capitalismo sin unha acumulación continua de capital e para iso necesitase que haxa un crecemento continuo da actividade productiva, do consumo, non? E esta é a causa da insustentabilidade. É dicir, cando falamos dos gravísimos problemas ecolóxicos que se están dando non só a nivel local, sino a nivel planetaria, eses problemas teñen que ver precisamente cunha forma de concibir a sociedade e concibir a economía que ten que ver con esta sociedade capitalista. É dicir, nos vemos que os problemas do cambio climático teñen que ver, por exemplo, coa emisión de gas de efecto invernadoiro que están relacionados precisamente coa combustión dos combustibles fósiles que son o motor desta economía, non? Por lo tanto, algo máis que un paradoxo pensar que o crecemento é o que nos vai a sacar dos problemas de insustentabilidade cando é o que o provocou, non? E por iso o que temos que cuestionarnos é o propio crecemento económico. Este crecemento económico, por outra parte, xa se vai a cuestionar precisamente na medida que o petróleo está en situación de teitos de extracción, é dicir, que non podemos seguir obtendo máis combustible como viñamos facendo nas últimas décadas, incluso nos dous últimos séculos, e entón vamos a dispoñer cada vez de menos cantidade. Por lo tanto, sin isto nós non vamos a poder seguir crecendo, non? É dicir, xa non vai a ser posible o crecemento tal e como concebimos, non? Ainda que sí, a lógica do sistema quere seguir crecendo e por iso se nos está dando a fórmula do crecemento e, como comentaba antes Lidia, nos vemos das institucións que as respostas que se nos dan é tratar de poñer en marcha o mesmo modelo que se viña aplicando e pensando que iso é o que nos vai a resolver o problema, cando o que vai a facer é ainda acelerar máis
a crise na que nos situamos. Por outra parte, temos que pensar que os recursos que agora nos estamos utilizando e que son o que nos permiten ter esta organización social económica, e xa falo do caso concreto de Galiza, pero poderíamos falar de calquera outra sociedade occidental, témolos porque os estamos expropiando a outra xente. É dicir, nós estamos utilizando unha enerxía que ven de outros países, estamos utilizando os materiais que veñen de outros países, e polo tanto, é unha ficción pensar que todo o mundo pode reproducir este modelo económico e seguir crecendo, porque só gracias a esa expropiación que se estivo facendo, ou do roubo que se estivo facendo desa enerxía e desos materiais de outros lugares, foi posible que algúns países crecesen como o fixeron, non? Entón, agora o que vai a suceder é que moitos nos vamos a topar que temos que mirar para o que dispoñemos, que decir, que enerxía temos realmente, que materiais temos e que podemos facer con eles, non? E por iso tampouco nos podemos permitir o luxo no que nos queren meter a mellor algunhas institucións de que eses recursos dos que dispoñemos se utilicen alegremente, decir, que esa terra productiva que utilicemos, que temos, que se utilice para usos que non son os que nos permitirían alimentarnos ou que se utilicen para extraer materiais que, ao final, tampouco van a servir para cubrir as nosas necesidades, senón que poden ser para especulación ou para seguir nesta dinámica económica, non? E teríamos que ir caminando un pouco máis nese camiño que comentaba Begoña, non? É dicir, como empezar a mellorar a nosa capacidade de resistencia ante esta situación de cambio, porque, bueno, de alguna forma, sendo máis resilientes, vamos a ser tamén máis capaces de adaptarnos e actuar en esta nova situación. A mí, outra cousa que me gustaría comentar, e eu creo que, porque polo menos nós vivímolo, e houve un debate interesante fai uns anos, é todo o tema das alternativas, non? Os agrocombustibles, bueno, todo este renovables. Tipo de cuestións. E eu creo que se non se plantea que non se pode seguir consumindo na cantidad que se está consumindo, non hai solución, porque eu creo que todo son falsas alternativas. E a veces alternativas que crean máis problemas dos que resolven. Porque o dos agrocombustibles, por exemplo, foi un tema que se debatiu moitísimo porque impactaba, e impacta porque se está utilizando dunha maneira tremenda no aumento da fame. É dicir, vamos coller as terras que teñen que servir para producir a nosa propia alimentación para o petróleo, para a enerxía, para alimentar os coches dos ricos, non? Dos países ricos. E entón, eu creo que é un tema que tamén hai que seguir debatindo, porque eu creo que esas falsas expectativas... E despois que hai diñeiro público para iso. E aí, pois... programas de goberno, líneas de actuación desde a Unión Europea, os gobernos europeos, etc., para ese tipo de cousas. Entón, a min pareceme que ese é outro debate que hai que seguir dando e que non podemos abandonar, que non podemos pensar que hai alternativas, que a solución ten que vir por a vía de reducir o consumo. E logo, eu creo que tamén, a nivel xa de cada un e cada unha de nós, creo que tamén temos que pensar se realmente todo o que compramos e todo o que nos rodea realmente é necesario. Porque a veces chegamos a unha situación donde temos as casas, os armarios, os trasteiros cheos de cousas realmente inservibles, que ao final por non as usas, ou que as usaches unha vez na tua vida, non? Entón, eu creo que todo eso é unha reflexión profunda que creo que temos que facer e que non temos nada doado, a verdad, porque non temos ningunhas ou casi estruturas que nos axuden a facer esa reflexión colectiva e que chegue ao conxunto da sociedade, non? Entón, bueno, eu creo que é un camiño que estamos empezando e que o andaremos, pero bueno, non sei o que tardaremos en andalo, non? Un pouco a raíz do que dixo Lidia, sempre se nos venderon a renovables un pouco como alternativa, como sustituto sustentable do petróleo, pero realmente é posible sustituir unha enerxía pola outra ou non, ou hai que apostar polo decrecemento, simplemente, non por sustituir unha enerxía por outra, non sei como vedes. Sí, bueno, as chamadas enerxías alternativas, as enerxías renovables realmente non son alternativas ao petróleo. É dicir, non son porque non teñen a capacidade para
poder suministrar a mesma cantidad de enerxía que agora nos estamos obtendo cos combustibles fósiles. E non temos, ademais, a posibilidade de obter desas enerxías renovables os combustibles líquidos que, por exemplo, agora nos temos para mover o transporte. Non? Si nos quixésemos ter das enerxías renovables a cantidad de enerxía que agora temos dos fósiles, teríamos que multiplicar miles de veces a potencia instalada. Non? E iso significa, entre outras cousas, ocupar máis territorio, entrar en conflicto con outros usos que este facendo dese territorio para usos agrarios, reservas naturais ou calquera outro uso que se poida estar facendo, e ademais esas enerxías necesitan para poder expandirse de unha maior demanda de materiais, de utilizar enerxía, e dicir, iso non se fai de forma gratuita. Non? E, por outra parte, como comentaba, non podemos obter os combustibles líquidos que moven todo o sistema de transporte, ou prácticamente todo o sistema de transporte mundial actual. É dicir, para mover as embarcacións, os barcos, para mover os avións ou os automóviles, se nos quixésemos manter este sistema de transporte para esta sociedade globalizada, non poderíamos facelo con estas outras enerxías, porque teríamos que facer mudanzas moito máis radicais e teríamos que multiplicar ainda máis a capacidade instalada de esas enerxías renovables. E, por outra parte, o que non vamos a ser capaces de facer, porque é unha carreira que xa temos perdida, é seguir instalando máis enerxías renovables, seguir ampliando a nosa capacidade de obtención de enerxía a partir das fontes renovables ao ritmo que foi aumentando, que sigue aumentando a demanda enerxética. Isto é unha carreira sen fin que fai que, aínda que se fixe un esforzo bastante grande en moitos países para aumentar a capacidade das enerxías renovables para suministrar enerxía, en termos porcentuais sigue sendo mínimo. E isto é algo que se mantería sempre así se nos estamos aumentando continuamente a demanda. A que teríamos que ir? Pois a outra alternativa enerxética que non pasa por aumentar a capacidade de producción, sino por reducir o consumo enerxético. E para reducir o consumo enerxético, pois teríamos que reformular moitas cousas da nosa vida social, é dicir, de como producimos, de como consumimos, que cousas producimos, que cousas consumimos, e, sobre todo, como movemos esas cousas, como somos capaces de mover as persoas, mover os produtos, mover as materias primas. Teríamos que intentar reducir esa mobilidade para reducir unha parte fundamental do consumo enerxético que está ligado precisamente ao transporte. Non sei un pouco como vedes esas alternativas, non? Unha vez que estamos, que non temos esa enerxía, que temos que empezar a reducir, que temos que concienciarnos a que hai que cambiar o modelo, un pouco por onde deberíamos tirar para cambiar esta situación actual? Por onde deberíamos comezar? Pois eu retomo o concepto de resiliencia, que é moi interesante, se podes. Porque penso que temos que empezar, como decía antes, por facernos conscientes da situación, e enfrentala, enfrentar incluso o peor escenario posible, facernos conscientes de que non é posible sustituir esa enerxía, como decía Doldán, por moitísimas razóns, porque non solamente se trata de conceptos económicos, senón de conceptos puramente enerxéticos. Gustaríame pues, deixar caer tamén o concepto de tasa de retorno enerxético. É dicir, por moitos cartos que teñamos, os cartos imprímense, fabrícanse para facer algo, non sirve de nada se, por exemplo, eu, para obter unha cantidade de enerxía, gasto, necesito máis enerxía, necesito invertir máis enerxía, porque, claro, extraer petróleo dun pozo pois costa traballo. A enerxía, ao fin e ao cabo, é a capacidade para facer traballo. Unha placa solar ten, como decía Xoán, pois uns materiais que hai que traballalos, que hai que laminalos, que hai que construir esa placa, que hai que instalala e mantela. Entón, necesito que a enerxía que me rinde sea maior que a enerxía que eu gasto para... O caso dos biocombustibles pois, é un exemplo ruinoso, non, de tasa de retorno enerxético. Donde, pois, se non foran as subvencións, pois, non,
consúmese máis enerxía para producir eses biocombustibles, en cultivar en facer os cultivos, en despois fabricar ese biocombustible, consúmese máis enerxía que a que logo nos rinde ese biocombustible. Entón é ridículo. O sea, estamos facendo o tonto. Entón, penso que o primeiro paso é facernos conscientes. En eso estamos pois tamén traballando, non? En facer consciente a xente. Asumir ese futuro. Cando enfrentas as cousas de cara, asumes como asumir o risco de fracaso, non? Nunha empresa, nun emprendemento. Cando asumes verdadeiramente a peor situación, empezas a facerte resiliente. Empezas a perder o medo. E iso é moi importante. Que é o peor que nos pode pasar? Bueno, se nos pasa isto, que imos facer? Entón, a partir de aí, empezas a construir a alternativa. E a alternativa, pois claro, construíse no entorno. E construíse en torno a ti, pero tamén en torno aos veciños. Entón, a mí, por eso decía, que me parece moi importante o concepto de colectividade. Entón, pois, para min, un dos os pilares básicos, digamos, desa construción de resiliencia, pois, aséntanse nesa recuperación do sentimento de colectividade, en facernos donos dos nosos recursos, pero dos recursos reais, do territorio. Cando os recursos financeiros pois fallan, como comentaba antes Xoán tamén, pois quedan os recursos reais. E os recursos reais son os que temos ao noso redor. A terra fértil, a auga, as sementes, é o noso traballo, a nosa capacidade de traballar con eses recursos, o que nós sabemos facer con eso. Claro, non é de extrañar que logo que eses recursos nos pretendan ser expoliados, non? Porque saben, é dicir, os ricos e poderosos saben que eses son os que van funcionar, non? Non é unha casualidade pois que se pretenda pois poñer a funcionar todos estes proxectos de minería ou que se pretenda apropiarse pois das sementes, do patrimonio xenético, da biodiversidade. Non é casualidade, porque claro, os cartos e as accións da bolsa son moi malas de comer, non? O que se come son outras cousas. Entón creo que si temos que facernos donos deses recursos, decir, non, aquí estamos nós e este territorio é noso. E iso dá pois o terceiro pilar, que é o empoderamento das persoas, non? Das persoas como colectividade. E aprender, de novo, a traballar con eses recursos que temos. E ter claro que é o que necesitamos, cales son as nosas necesidades reais, básicas, importantes, pois a alimentación, o abrigo, a saúde, e ver como podemos satisfacelas no noso entorno máis próximo. Pois cando fallen pois eses transportes que nos traen as cousas do Quinto Pino, ou si, ver si eso é realmente necesario. Traballar máis pois co que temos no noso entorno. Traballar cousas como a autosuficiencia en moitos aspectos, pero a autosuficiencia que eu sempre volvo a referir á colectividade, é dicir, que podo dar cheo a ti, que podo facer eu que a ti che sirva, que podes facer ti que me sirva a min. E no noso entorno, pois saber tamén, eu sempre falo de facer mapas de recursos humanos, de saber quen somos, onde estamos e que sabemos facer, non? Porque eu penso a veces, bueno, é un exemplo así moi pueril, pero no medio rural, pois como temos esa dificultade de transporte, que apuntaba antes Lidia, que tens que depender do coche para todo, cando tens nenos pequenos xa se volve, bueno, xa tens que estar, hai unha persona que ten que estar para carretalos dun lado a outro. Entón, teño pensado que as actividades dos nenos, pero será posible que no meu entorno non haxe alguén que sepa facer algo interesante para que aprendan os nenos? Pois que sepa música ou que sepa... Pois efectivamente, seguro que o hai. Pero nin nos sabemos. Nin nos sabemos porque, como froito dese individualismo e desa forma de vida tan baseada na mobilidade, tamén perdemos o contacto co noso entorno máis próximo. E así ti podes vivir no medio rural, pero facer unha vida pois moi parecida a unha persona nunha cidade. Non?
neste ámbito quería, bueno, primeiro para Lidia, pero despois tamén para os demais, un pouco cal vai ser o papel da terra, non? Neste da terra, da soberanía alimentar, un pouco neste novo modelo que temos que empezar a construir. Bueno, eu creo que aquí, como sempre, ou polo menos así me parece, hai dous ámbitos moi claros de traballo, non? Un o que é, pois eso, o coñecemento, saber o que está pasando, o debate, a divulgación, que xa comentamos un poquinho antes. Pero despois hai o que é a actuación a nivel individual, o que é a actuación a nivel colectivo e o que é a presión ás administracións. Porque a mí pareceme que a nivel individual podemos dar moitos pasos. Eu estou totalmente de acordo que a colectividade é fundamental, o facer cousas en común, o cooperar, non? Que no, nas aldeas sempre se cooperou. Eu, cando era pequena, pois as mallas as mallas facíanse colectivamente, era toda a parroquia que iba, empezaba a máquina, chegaba a máquina para mallar e empezábase nunha esquina da parroquia e acababase noutra. Esa cooperación sempre houve. O que pasa é que eu creo que ahora mismo, debido tamén a este desenvolvemento totalmente irracional que impulsaron desde os poderes públicos, pois resulta que o rural tamén está despoboado e moitas veces para poder cooperar, pois igual hai que andar moitos quilómetros para encontrar alguén que che bote unha mão para facer non sei que, ou algo tan importante neste país como é a matanza do porco, pois hai moitas aldeas que xa non se pode facer colectivamente porque non hai quen, porque hai ou persoas maiores que xa non poden porque físicamente non poden facelo, e non, ou non hai, ou simplemente non hai. Hai moitos sitios no país totalmente despoboados ou que queda unha persona ou dúas casas abertas, non? Entón, eu creo que esa é unha situación que tamén nos dificulta o proceso todo. Despois, preguntábasme polo tema da terra. O tema da terra é básico. Comer comemos todos os días. E normalmente comemos tres veces ao día se temos capacidade, porque neste país cada vez máis hai máis xente que xa non pode chegar a comer tres veces ao día, pero en principio eso é básico, é unha actividade que facemos todos os días e eu creo que aí no individual podemos facer moito e podemos facer moito pensando ou tomando conciencia de que é o que estou comprando, de onde ven, cantos quilómetros percorre. Hai algún libro publicado por aí que fala, por exemplo, no Reino Unido, dunha comida habitual de domingo en Londres que percorre os quilómetros equivalentes a darlle unha volta ao mundo cando se podería conseguir nun radio de 60 quilómetros. Todos os ingredientes para unha comida típica de domingo en Londres. Bueno, pois pensemos aquí, no noso país. Hai moitas cousas que podemos producir aquí ao lado. Haberá outras que ao mellor teñamos que, bueno, pois que seguir intercambiando, non? Pero eso de que a alimentación básica que podemos producir no país que teña que percorrer miles de quilómetros non é normal. É que eu, se eu produzo aquí unha leituga ou que sea, que a mande para Holanda e unha leituga que se produce en Holanda veña para aquí, é que non ten sentido ningún. É totalmente inexplicable e iso está pasando. Eso está pasando. Entón, o normal é empezar con unha política seria de basada na soberanía alimentaria, unha política agraria e alimentaria basada na soberanía alimentaria, no dereito primeiro a decidir o que nos interesa como povo en canto á alimentación e á produción agraria, e segundo no dereito dos labregos e labregas do país a producir esa alimentación, a apoiar os mercados locales. É que non ten sentido ningún que estamos facendo, e eu creo que aí as institucións teñen moitísima responsabilidade e teñen moito que facer. O que pasa é que eu creo que farano na medida en que a sociedade nos organicemos e presionemos. Porque senón, non. E eu creo que aí sí que se pode xa dar un paso importante no aforro energético e tamén na emisión de gases de efecto invernadoiro. Hai por aí un estudio dunha asociación que se chama GREIN que responsabiliza o sistema agroalimentario, non só a producción, sino todo o que é a producción, a comercialización dos produtos agrarios no 50% da emisión de gases de efecto invernadoiro. Entón, eu creo que aí hai moitísimo que facer, non? E iso en algo que é básico, que é de todos os días. E logo, bueno, o transporte. É que hai que volver a pensar en articular unha rede de transporte público en condicións e que a xente nos podamos mover no transporte público. E eu creo que son cuestións importantes. E, claro, no da alimentación, no da soberanía alimentaria, a terra, a auga e as sementes, como moi ben dixo antes Begoña,
son básicas, son claves. E iso é algo do que se están intentando apropiar as propias multinacionais para facernos dependentes e para, bueno, para que sigamos bailando ao son que las marcan, non? Eu creo que aí hai moito, moito que facer. Sí, é que, a ver, falabas da terra d'auga e das sementes, non? É que eses son elementos que non deberían estar sometidos aos mecanismos de mercado, é dicir, non poden funcionar con unha mercadoría máis. Non poden funcionar porque precisamente diso depende a propia subsistencia dunha sociedade. Polo tanto, o que non podemos facer que isto se regule como calquera outra mercadoría ou se especule como se especula con outro tipo de mercadorías, non? E debería ser un eixo central de calquer política económica que se seguise en estes momentos e, ademais, con unha grande urxencia, non? A sorte, eu creo que para nós é que na nosa sociedade, precisamente por esa celeridade coa que se destruiu o rural nos últimos anos, fai que ainda moita xente teñamos memoria da terra, das aldeas, da vida no rural, e que esa reconstrucción que debería facerse non nos sexa totalmente allea. É dicir, nos podemos recoñecernos precisamente nesa vida rural e, aínda que xa perdemos moito do coñecemento que había, aínda hai posibilidades de recuperarlo. É dicir, non pasaron tantas xeracións como para que non sexa posible ir cara a unha vida na que o rural pase a ser un elemento central. É dicir, o que é absurdo é esta dinámica que se foi dando tamén en todo o mundo, polo que a maioría da poboación agora vive en núcleos urbanos e unha parte cada vez máis cativa da poboación ten que ser o que produza alimentos para toda a humanidade e que, ademais, eses alimentos teñen que estarse movendo por todo o mundo, non? É dicir, iso ten que invertirse totalmente. É dicir, temos que pasar precisamente a unha situación totalmente contraria a esta, na que a maioría da poboación sexa capaz de cubrir polo menos unha parte da súa alimentación e a parte da poboación que realmente non é produtora de alimentos pois sexa máis pequena, non? O cual non quere dicir que non haxa intercambios de alimentos, pero intercambios baixo unha concepción totalmente diferente a que hai agora, non? E iso non está agora presente para nada nas políticas económicas de ninguna administración. É dicir, ao contrario, síguese precisamente nese camiño de destrucción e no camiño de pensar que os núcleos urbanos van a ser os núcleos que tiren e que arrastren do resto da economía. E hai que pensar, por outra parte, que o que é verdadeiramente necesario pois son cousas como as que decía Begoña, é dicir, realmente a nutrición para nós é fundamental, o abrigo, ou bueno, incluso o esparcimento é importante. E nós a iso non podemos renunciar. E renunciar a iso realmente é unha traxedia. Pero hai moitas cousas ás que sí se pode renunciar e que non son necesarias, non? Porque moitas veces pensamos que todo o que nos está suministrando o mercado a cada momento é necesario, é dicir, posto que se compra, posto que consumimos, é necesario, non? E que nos satisface esas necesidades. Pero realmente o mercado moitas veces tamén é un campo de insatisfacción, é dicir, nesa carreira continua polo consumo, por ter que ter máis cousas, ao final sempre estamos insatisfeitos, porque nunca temos todo o que o mercado nos está ofrecendo. Polo tanto, sempre estamos nunha continua insatisfacción, non? Precisamente porque xa non sabemos realmente o que é necesario, é dicir, confundimos as cousas, non? Pero o que ao final é necesario son cuestións bastante básicas e que podemos identificar con bastante precisión. E esas, a día de hoxe, non están garantidas, precisamente por esta dinámica que estamos a seguir, e é onde teríamos que nos asegurarnos e camiñar, non? Para que realmente estean garantidas no futuro. Si, eu quería engadir que, en definitiva, o que seguimos é asistindo a unha acumulación de riqueza cada vez en menos mans. É dicir, en toda esta crise, porque este é outro aspecto, ao mellor desto que estamos falando, en toda esta crise que estamos a viver, paradoxicamente asistimos a que se sigue acumulando riqueza por parte pois dunha élite, digamos, non? A nivel mundial, incluso. Entón, claro, estamos perplexos.
isto tamén choca pois co que decía Lidia, de que claro, é facer presión nas administracións para que se poñan a implementar políticas para cambiar estas cousas, pero é que realmente xa nos queda tan pouca confianza nas institucións, na situación na que estamos vivindo, en donde todas as medidas que toman son para favorecer a, pues, ao gran capital, as multinacionais, a circulación das mercancías alrededor do mundo para beneficio deses poucos, xa nos quedan tan poucas, acreditamos tan pouco xa nas institucións, que resulta difícil, non? Tamén plantexarse, intentar cambiar as cousas por aí. Eu estou, creo que neste momento acredito máis nas persoas directamente, en que poidamos construir alternativas que seguir rompendo pois os cornos contra as institucións, porque realmente sempre fan o contrario do conveniente para a maioría da xente, non? Claro, pero eu creo que fan o contrario do conveniente porque eu creo que a sociedade estamos tan pouco organizada que permitimos que fagan o contrario do que nos prometen. Aquí, nunha campaña electoral, prometen o ouro e o amor, despois chegan ali e fan o que lles dá a gana. Entón, eu creo que a sociedade temos que seguir presionando e se non nos vale a xente que poñemos, teremos que cambiarla e poñer outra hasta que respondan realmente aos intereses. E eu creo que, efectivamente, nós, como personas, podemos facer moito, temos que facer moito, e de feito eu creo que o estamos facendo, pois estamos sobrevivindo a pesar de todo o que está pasando. Ahora, eu creo firmemente que nas institucións temos que colocar xente, non quero falar a nivel individual, programas que respondan ás necesidades da sociedade, e non realmente pois que gobernen, e se non, e facer que a nosa presión e que a nosa organización, que quen vaya ás institucións represente realmente os intereses das clases populares da xente, non? Eu neso sí que creo porque non creo que unha sociedade pois vai a funcionar por grupo solo individualmente, non? Eu creo non, que as institucións... non me refiro por grupo solo individualmente, pero ao mellor sí que esas institucións tamén é o momento de cambiarlas moi profundamente. Ah, bueno. Porque quizáis precisamente o feito de, pues de ao que estamos asistindo da corrupción generalizada é unha desintegración tamén desa complexidade da que nos dotamos social, desa complexidade da que falaba Xoán, pola gran disponibilidade de enerxía que temos, dese gran aparato burocrático e tan complexo institucionalmente co que nos dotamos para gobernarnos tamén. O mellor isto que estamos asistindo de corrupción xa generalizada, de podredume que sale por todas partes, pois é tamén unha parte desa desintegración, non? Deste sistema tan complexo que ao final é ingobernable, é imposible de que funcione. Sí, eu creo que esa mudanza institucional tamén algo que terá que ser inevitable, ¿no? Porque realmente moitas das cousas que agora temos nas institucións actuais, moitos dos elementos da estrutura institucional xa non serve para unha sociedade que vai a ter que responder a outros criterios. Entonces, a reforma institucional tamén ten que darse e tería que darse posiblemente incluso antes de que se chegue a unha situación en que estas institucións se derrumben, ¿no? Pero posiblemente aquí tamén existen unhas dinámicas nas que, bueno, intentan de alguna forma manterse aínda que por debaixo a sociedade xa este cambiando, ¿no? Se houvese esa mudanza, posiblemente sería máis fácil tamén que se dera outra mudanza social, non? Pero posiblemente tamén o que nos atopemos é que haxa aí movimentos en sentidos diferentes, non? É dicir, a sociedade empece a moverse nunha dirección e as institucións, ou unha parte das institucións, esténse movendo noutras, non? E que incluso a mellor estén nacendo outras institucións ou teñen que nacer outras institucións, aínda cando non teñan desaparecido as que agora existen, non? E despois un pouco co que comentaba Begoña do tema da corrupción e todo eso, non? Eu creo que aí hai outro tema que tamén é importante e é toda a privatización que se está facendo dos servicios, porque moitas das cousas que están saltando teñen que ver co traspaso de servicios que se facían desde o público
o que sea, a auga, o abastecemento de augas, servicios que desde, bueno, pues, non sei, desde o meu punto de vista terían que seguir sendo servicios públicos e feitos por empresas públicas e que, bueno, o que se está facendo é traspasar. Entonces, claro, e é peor calidad do servicio, despois o diñeiro público. É dicir, eu creo que é todo unha política que vai para, eso coincido plenamente, para o que decías ti, que é toda unha política orientada a favorecer pois as grandes fortunas, non? E a gran empresa, o gran capital. Pero, bueno, eu creo que nós temos que facer diferente a eso como ciudadanos e ciudadanas e temos que seguir reivindicando o público. Que a sanidade pasará o mismo, co ensino pasará o mismo. Na medida en que se vai privatizando, pois veremos como se levarán pois a concesión deses servicios quen, pois, quen poña máis diñeiro, pois, ao mellor para favorecer a non sei quen. Entón, eu creo que aí sí que temos que, esa batalla temos que dala, porque é que senón é terrible. En todo caso, estamos convencidos de que a revolución vén dende abaixo, non? Eu teño, o sea, claro. Hai, non hai dúbida disso, sempre, non? Sempre, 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 sempre. Agora que vos estaba escoitando, non sei se vos, supoño que sí, que vos formulades a que moitas voces, as voces de dirixentes ou as económicas ou buenas que están, que vos acusen de querer volver para atrás, de querer volver ao pasado, de acabar co progreso, de tal, un pouco, quería saber que lle diríades, non, a esa xente, para, sei que é moi difícil convencela, pero sí, un pouco para decirlle, mira... No Sindicato Labrego Galego eu xa teño escoitado, cando empezamos a defender todo o planteamento da agricultura en base á terra, de, bueno, de racionalizar, cando empezamos así a darse pasos no, nos planteamentos, xa nos acusaron de querer volver ao arado de pau, de querer volver ao arado romano, quer dizer, que esas acusacións estala recibindo cada vez que plantea... Bueno, eu recordo cando empezamos a dar o debate sobre a soberanía alimentaria que me decían si queríamos volver ao autarquismo. Que soberanía alimentaria era o mismo que autarquismo. Quero dicir, que eso eu xa o vivín, eh? Entonces, e vivino desde o debate das alternativas do Sindicato Labrego Galego. Entonces, bueno, creo que sí, que é unha arma que teñen contra nós, pero que, bueno, que nós temos que seguir explicando o que queremos e que, ao final, pois, o sentido común acabará poñendo a cada quen no seu sitio, non? E acabaremos vendo cales son as alternativas que realmente permiten á xente vivir con dignidade e as alternativas que por onde nos están levando, que vemos que cada vez hai máis miseria, que cada vez hai máis xente que non ten teito para vivir, que cada vez hai máis xente que non pode comer e que, bueno, o aire cada vez é máis irrespirable, bueno, o que estamos vivindo cada día, non? O mito do progreso é iso, é un mito. É dicir, nós estamos nunha sociedade na que se nos vendiu que había unha mellora da sociedade ao longo do tempo, continua, e sempre o que sucede agora é mellor do que pasou antes, e seguirá sendo así cara ao futuro, non? Pero, claro, en cada momento histórico, non só que nos atopamos é que tamén había grandes diferencias sociais e que as melloras dun non supuxeron necesariamente a mellora do conxunto da sociedade. É dicir, a día de hoxe, con todo este progreso do que falamos tanto, incluso un progreso tecnolóxico, nos atopamos con xente que sigue tendo problemas de acceso ás cuestións máis fundamentais, á auga potable, aos alimentos, que morre xente de fame, desnutrida, etc. Non? E que, ademais, moita desa xente non é que aínda non alcanzara o progreso, porque a veces tamén se nos está dicindo iso, non? Claro, que estes teñen que facer o mesmo que facemos nós. Si están así é porque aínda non lle chegou o progreso. Non, non, é que estas persoas son víctimas do progreso. É dicir, o progreso que temos algúns, e que teñen máis aínda outros, é un progreso conseguido pola expropiación de outros, polo roubo de outros, non? E incluso polo xenocidio, non? Entón, claro, de que falamos cando falamos de progreso? Dicir, falamos tamén desa outra cara oculta da que normalmente non se fala, non? Porque digamos que é a parte máis fea. E por outra parte, tamén nos pensamos na natureza como uns seres que de alguma forma somos fillos de deuses e que somos capaces de dominar o resto, e ademais temos de alguma forma a obriga de ordenar o conxunto da existencia da natureza, e somos capaces, ademais
de facer todo o que nos propoñemos, non? E seguramente teríamos que empezar a mirar con máis humildade para nós mesmos, para os seres humanos. É dicir, somos uns bichos un tanto particulares, con comportamentos particulares, pero tamén con algúns comportamentos que son nefastos para o resto dos seres vivos, non? E que, se realmente nos resituamos na natureza e nos vemos de outra maneira, pois a mellor empezamos tamén a concebir outras posibilidades de organizarnos e seremos conscientes tamén das nosas limitacións, de até onde podemos chegar, ver que realmente non todo é posible, non todas as cousas que pensamos que podemos resolver os seres humanos por nós mesmos é posible, non podemos inventar unha enerxía da nada, as cousas están aí, non podemos inventar recursos onde non os hai. Entón, se temos esa humildade, posiblemente empezaremos a ver outros escenarios que non é unha volta atrás, é dicir, son outros escenarios distintos, son outros escenarios de futuro, non de pasado, pero un futuro que non é ese futuro mítico que nos están vendendo e que inevitablemente será recuperar algunhas cuestións do pasado, porque tampouco todo o pasado é necesariamente malo, non? Nin todo o futuro que nos queren vender é necesariamente bo. Entón, será un futuro, non pasado, será un futuro, pero un futuro que terá que ser totalmente distinto ao que se nos está dicindo que debería ser. Non sei se queres engadir algo, Begoña. Sí, eu teño a firme convicción de que as cousas non volven para atrás. Se evolucionan nun sentido ou noutro, pero para atrás non volven. É imposible. O tempo non corre cara atrás. A respeito disto, pois sempre poño un exemplo. Bueno, eu recordo tamén cando empezaba a facer agricultura ecolóxica, que tiña veciños, os meus veciños dali da aldea, que facían agricultura ecolóxica, prácticamente. Home, botaban un pouco de sulfatas, patacas, un pouco 15-15, esas cousas, pero bueno. Pero claro, aquilo da agricultura ecolóxica sonaba raro, normal. Entón, pois decíame, ai, non podes traballar co trator, claro, non podes... A ver, as cousas hai que entendelas, non? E situálas. A respecto disto de volver ao pasado, sempre poño o mesmo exemplo. É o exemplo dos partos. Cando, bueno, as nosas avoas, a miña nai aínda, parían na casa. Claro, parían con risco. Había mulleres que morrían de parto. Había nenos que morrían recén nacidos. Eran condicións pues, de risco, non? As cousas evolucionaron, a sanidade evolucionou, entón o coñecemento científico evolucionou, e as mulleres empezaron a ir para ir aos hospitais. E cada vez sistematizouse máis os partos, instrumentalizáronse máis os partos, e parir é moi seguro. Parir nun hospital, eu cando fun parir pensaba, xa parirei, morrer non hai morrer, agora non se morre de parto, non? Os porcentaxes de mortandade perinatal pois descenderon moito, etc., etc., etc. Sin embargo, para min foi moi pouco satisfactorio parir nun hospital. Hoxendía hai un movemento moi amplio de mulleres que reivindican parir de outra maneira, incluso volver a parir na casa. É máis barato para ir na casa atendida por unha profesional, por unha matrona, que para ir nun hospital. Ten menos gastos hospitalarios, hai menos gastos para a sanidade pública, aínda que a sanidade pública che puxese esa profesional ao teu dispor. É moi seguro, é igual de seguro. Cando se di, oh, que queredes volver ás cavernas, queredes volver a parir na casa. Mira, pois en África tamén paren na casa, e mira cantas morren. Xa, pero é que eu non quero parir na casa como en África, eu quero parir na casa como en Holanda. Entón, para min é un exemplo moi, moi didáctico, non? Moi claro. Non é volver ao pasado, non é volver ás cavernas, nunca se volve ao pasado. O que sabemos, sabémolo. Os coñecementos científicos que temos, témolos, e son valiosos, e non temos por que renunciar a eles. Outra cousa é, pois, poder elexir, non? Como decía Xoán, a calidade de vida non ten moito que ver pois, que a cantidad de aparatos que poidas chegar a comprar, non? Porque eso, no fondo, produce unha tremenda infelicidade, unha tremenda insatisfacción continua. E vémolo cos nenos. É outro exemplo clarísimo. Que máis dá a cantidade de
chismes que lle poidas comprar a un neno, se sempre vai querer algo máis, o próximo que vexa. A satisfacción non está en cantas cousas podemos ter, porque sempre hai algo máis. A satisfacción e a felicidade está en ti mesmo, no que, en como vives, en como ti te é unha cuestión máis filosófica, non? Entón, penso que, ademais, é moito hora de que a humanidade pare e se poña a reflexionar precisamente nestas cuestións. Está claro que isto vai máis alá dunha crise enerxética, non? É máis un concepto moito máis amplo. Non sei se coñecedes algunha, se se levou a cabo unha iniciativa ou en algún sitio se está dando pasos un pouco máis alá que aquí en Galicia, non? Que ainda estamos máis, ainda estamos dando esos primeiros pasos para cambiar o modelo. Non sei se coñecedes outras experiencias, iniciativas que podamos tomar como referencia. Eu creo que pequenas alternativas, porque, a ver, isto estamos falando dun tema que engloba moitas cousas, porque, como se decía ao principio, dependemos en todo do petróleo, non? Agora mesmo. Entón, eu creo que hai moitas pequenas iniciativas en todos os sitios, pero así unha gran iniciativa moi sólida e así non coñezo, pero que se están facendo cousiñas, eu que sei, por exemplo, aquí, sen ir máis lonxe, todo o traballo que se está facendo no tema da soberanía alimentaria, da produción agroecolóxica, a venta directa, pois son pequenas cousas que van remando nesa dirección. Noutros sectores da actividade, da vida, pois haberá outras iniciativas que ao mellor, pois eu ahora mesmo non coñezo, pero eu creo que cousiñas que... E aquí en Galicia creo que está facendo máis ou mellor do que aparentemente vemos, non? Pasa que, pois, moi pouco divulgadas, moi pouco... Sí, a ver, hai, como diría, hai miles de iniciativas individuais, non? E, quizáis o que temos traballado menos, e no caso de Véspera de Nada, por exemplo, estamos máis por traballar en que esas iniciativas funcionen de algún xeito en rede, é dicir, tratar de fortalecer ese tipo de interrelacións precisamente para que cada unha delas pues, poida avanzar máis e poida soportar máis os embates, ¿no? Se xa máis resiliente tamén neste sentido a toda esta problemática que se pode vir en riba e tamén para que sirvan de algún xeito de exemplo para outras persoas ou para outros grupos que queiran tamén levar adiante esa transición que ten que ser necesario. Quizáis este tipo de traballo máis en rede si se ten feito en outros lugares, non? Por exemplo, en Gran Bretaña hai iniciativas que traballan na transición enerxética e se está traballando xa en rede, incluso con iniciativas que están fora hoxendía de Gran Bretaña, en outros lugares do mundo e tal, non? Hai certos movimentos tamén a nivel internacional que tratan de ir poñendo en contacto pois eses movimentos que a nivel local, a nivel familiar, a nivel de colectivo se poidan estar dando para que haxa un coñecemento mutuo, un aprendizaxe tamén mutua e seguir avanzando nesa transición. O que ocurre que sobre todo o que hai que facer, todo o traballo que habería que facer, pois sigue sendo aínda un movimento relativamente limitado, non? Está moi, moi por debaixo de onde deberíamos estar a estas alturas, non? Pero bueno, si se están facendo xa traballos e hai exemplos que poden servir de referente. Sí, eu penso que iniciativas individuais hai cantidade delas, e ademais en todas partes, a pouco que, vamos, vaste enterando de outra e outra, e unha xente que se instalou a producir non sei que, e outra xente, pois, desde exemplos de producción de alimentos, moitos, pero tamén de no ámbito da bioconstrución, por exemplo, está cada vez a cada paso descubres iniciativas novas. Pois non sei, pareceme outro ámbito moi interesante todo relacionado co téxtil, de recuperar a nosa capacidade de, bueno, de vestirnos, de facer a roupa. Eu creo que iniciativas individuais hai moitísimas, moitísimas, moitísimas. Quizás sí que falta un pouco esa conexión. Tamén o compromiso de parte do consumo, como decía antes Lidia, facía referencia tamén a pensar que consumimos, de onde ven, si necesitamos consumir tanto, nos chega con menos, pero que sea un consumo consciente, consecuente, reflexivo. Tamén penso que estamos nun momento delicado. Eu teño a sensación, polo que me afecta a mí personalmente mesmo, de que
é un momento donde estamos nunha especie de equilibrio que aínda necesitamos manter cousas do vello sistema, porque non podemos dar o cambio completamente na nosa vida personal, mesmamente. Entón, estamos aí bailando un pouco nunha corda floxa, non? Non podemos romper completamente co sistema no que vivimos, porque ao fin e ao cabo vivimos nel, inmersos nel, e ao mesmo tempo temos toda esta necesidade de regenerar outra cousa. É un momento interesante, eu sempre digo que é un momento moi interesante. Un momento para reflexión, tamén para de concienciación e reflexión. Agora, despois de, bueno, de todo o que levamos falado, gustaríame retomar un pouco esa pregunta inicial de se é posible unha Galiza pospetróleo. Creemos que sí. E agora pediríamos que me dixerades como vedes esa Galicia pospetróleo. Como vola imaginades, como un pouco como credes que debería ser, como debe ser. Que pregunta. A ver, eu... Ou por onde deberíamos comezar? Eu vexo dunha forma positiva. Non porque as cousas tal como se están a facer, como é a dinámica social neste momento, leve a ter demasiado optimismo, non? Pero penso que tamén as respostas que te a xente, inda que sexan tardías, finalmente van ter que ir nun determinado camiño. É dicir, inevitablemente, creo que a xente vai a buscar vías de solución para resolver os seus problemas nunha determinada dirección e non creo que todo o mundo se abandone nunha situación suicida e insoportable, non? Entón, eu creo que realmente esa Galiza pospetróleo ao final vai ser unha Galiza na que se estexa nun camiño ben direccionado, pero no que seguramente se ten sufrido bastante na transición, non? E vai a ser, algo comentábamolo antes, non? Decir, vai a ser unha Galiza necesariamente máis rural, eso xa para empezar. Decir, ese rural ten que estar revitalizado, con participación das institucións ou sin participación das institucións existentes e seguramente xa con novas institucións que tamén estarán nacidas ou nacendo, e terá que ser unha Galiza na que tamén se teña dado resposta a moitas destas incógnitas que nos estábamos planteando agora, non? Decir, por exemplo, como solucionar os temas de transporte. Bueno, pois seguramente os temas de transporte vamos a solucionálos en parte dunha forma bastante simple, que é movéndonos menos e movendo as cousas moito menos. Porque é a mellor forma de solucionar o transporte. É dicir, facendo como suceden tantas cousas na natureza. É dicir, na natureza tende a non mover demasiado as cousas de sitio, non? Entón, nos acabaremos facendo iso, non? Iso non quere dicir que haxa unha inmobilidade total, ni moitísimo menos, pero empezaremos a repensar máis a nosa vida no local, a tratar de descubrir no noso contorno máis inmediato, pois non só recursos, sino como vivir alegremente, como esparcirnos e tal, non? E aí eu creo que tamén teremos dado os pasos para transformar tamén moita desa mentalidade, non? Porque vai a ser inevitable que a xente teña que pensar as cousas de outra maneira. Quedanos, nada, 2 minutos, non sei se queredes engadir algo rápido. Eu decir así por finalizar que teño confianza na resiliencia dos galegos e das galegas en xeral. Xa temos pasado por moitas tribulacións. Pois eu así brevemente tamén creo que vexo unha relocalización da produción, un aumento da poboación no medio rural, da instalación de labregos e labregas producindo en todo o territorio, un territorio, polo tanto, non abandonado como está ahora, e logo eu creo que tamén se articularán moitos máis servicios no propio medio rural. Volveremos a ter escolas e ter a xente que traballa nas escolas vivindo no medio rural, creo eu
que vai un pouco tamén no sentido que decías tú de movernos menos, non? De que non ten moito sentido, pois, ao mellor agora vivir a 100 km de onde traballamos ou a 150 ou a 200, así que, bueno, de algunha maneira ou de outra, pois acabamos tendo que movernos, non? Moi ben, pois nada, ata aquí o noso debate da Galicia post-petróleo. Moitísimas gracias a todos por acudir a esta cita. E nada, recomendarmos a guía para o descenso enerxético, que podes profundar máis nas cuestións que tratamos hoxe. E vemos no seguinte debate desta outra televisión, que Galiza no Cero. Moitas gracias.